conseguimos, ademais, non só traer as dúas poetas que hoxe nos van deleitar coa súa lectura ou non, igual vannos a facer máis preguntas e sentirnos incómodas, quizáis, tamén pode ocorrer con estas dúas poetas, nunca se sabe. Pero especialmente queremos agradecer que contribuíran a facer posible dende o decanato a que vos estedes aquí hoxe, porque para nós é un placer recibir as novas xeracións, nas que confiamos seguir vendo por aquí, quizáis no futuro, pero sobre todo seguir especialmente interesadas e interesados na literatura, na arte, na cultura, nas reflexións sobre o mundo dende os textos literarios. Como decía Teresa Bermúdez, a miña compañeira, Erín Moure é unha figura que ten moito en común con Suspato, e non só o ano de nacemento, e o amor pola lingua galega tamén é compartido. Erín é unha poeta moi recoñecida no mundo anglófono, ten moitísimos premios en Norteamérica, ten unha produción moi extensa, comenzou no ano 1979, cando a xente que está aquí non nacer aínda xa estaba publicando libros de poesía. Ten unha longa lista de títulos en inglés, que non vou ler aquí agora para non vos aburrir. Na propia Galipedia tedes unha entrada de Erín Moure. Os que sí que vou mencionar, precisamente porque teñen un título que vos resultará máis recoñecible, son O Cidadán, libro publicado en Canadá, Little Theatres, Teatriños ou Autobusos Calados, tamén publicada en Canadá, con ese título, O Cadoiro, O Resplandor, e agora In Secession, tamén. Títulos que vos poden sorprender que se vendan en Canadá con palabras que a xente de Canadá, na súa maioría, non recoñece. E aí está o truco. Facer a audiencia lectora da poesía un primer extrañamento respecto do propio libro ao que se vai a chegar. O seu traballo como traductora é tamén moi importante, non só porque traduce a Chus Pato, que é a razón pola que hoxe están xuntas aquí, non tanto pola traducción, sino como pola reescrita e a influencia mutua na poesía de ambas. Eu creo que comentaba agora Chus antes de comenzar, pois que na súa biografía hai que falar sempre da influencia de Erín Moure na súa poética. E Erín din exactamente o mesmo, que non se pode falar da poesía de Erín Moure sen recoñecer a influencia da poética de Chus Pato. Isto estuvimos comentando nestes días na súa visita. Neste traballo que van presentar hoxe, ides ver esa interacción na creatividade do coñecemento da poesía de outra persoa, como influe no texto propio. Ainda que Erín Moure fai unha reescrita, unha traducción do texto de Chus Pato, tamén produce un texto novo, un novo texto poético que ela presentará hoxe aquí por primeira vez en Galicia. Esta tarde teñen si está por aquí o libro, este de aquí. Esta tarde terán outro acto en Andel, así que se alguén quere achegarse á librería Andel na Avenida de Camelias, terán outra ocasión de falar con elas e con unha traductora tamén. Entón, sen máis dilación, primeiro, benvidas e benvidos, agardamos volver a vernos por aquí, en alguna outra situación. Despois da lectura poética e intervención das poetas, imos ter ocasión de conversar con elas. Así que agardo que non sesades tímidas e tímidos e que podades poner preguntas despois ao final da conversa. Benvidas, Chus, benvida, Erín.